Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Cando abrín os ollos había unha temperatura agradable. O sol entraba polas fiestras e da cociña saía un olido delicioso a comida fresca e a leite quente. «Xa despertaches», dixo Froilán ao verme entrar na cociña. Díxome que sentara e que comese o que quixera. El desapareciu ata que rematei. Recolliu as cousas mentres me ia dando as primeiras indicacións. «Vai para a habitación maldeira e conta as baldosas enteiras que hai», dixo. Pensei que me vacilaba. Era sen dúbida unha tontería, salvo que precisase cambialas por outras. Aínda que non me dixera nada de facer reformas. Dixérame que me ia axudar co tema das viaxes, e sen sofá, polo que debía ser tamén sen baldosas. As que están cortadas non, aínda que sexan case do mesmo tamaño, só me valen as enteiras, seguiu dicindo. Sen dúbida, as instruccións eran precisas. Seguíame parecendo unha tontería, pero como tampouco tiña máis que facer, conteinas. «Cantas hai?», preguntou. «72», respondín. «Non, volvías contar», ordeou. «Como que non? Hai 72, o resto non están enteiras», defendín. «Non, volvías contar», insistiu. «Non as volvo contar, hai 72 e punto», sentenciei. «Non, non hai 72, e non te vas decatar do erro ata que as volvas contar», volviu insistir en plan sabichón. «Está ben», dixen e puxeme a contalas de novo. Froilán miroume atentamente cun sorriso socarrón na cara. 72, demostrei. «Xa, pero se estabas tan segura non debeches volver a facelo», dixo. Por sorte para el, a habitación estaba baldeira e non había con que arrearlle. «Non podes deixar que te manipule ninguén. Se crees que unha cousa é unha cousa, é o e punto», dixo. «E volver a contar e deixar que me manipules?» «Quería demostrarche que estabas enganado. Eu xa sabías que había. Sabía que non me enganara», expliquei. «Pero volveches contalas?» dixo. «E todo o entrenamento vai ser así, puteándome?» preguntei. Non respondiu. Díxome que fose á habitación poñer unha roupa de deporte que deixara e saímos á rúa a correr. Quilómetros e quilómetros. «Pero non imos parar nunca», supliquei. «Non fales, aforra enerxía», ordeou. Faltame fixo. Quilómetros e quilómetros despois tivo compaixón e volvemos a casa. Non para descansar. Por desgracia, había que facer exercicio para enfriar, disque. «Cando nos van botar?», preguntei. «Non sei, espero que nos dea tempo», dixo. «A que? A matarme?», preguntei. Díxome que estaba en moi baixa forma, que por iso notaba ese esgotamento despois de cada viaxe, por iso precisaba do sofá e por iso non podía controlalo. «Agora descansa un pouco mentres fago algo de comer», dixo sen inmutarse. «Acababa de facer o mesmo esforzo que a min e nin se inmutaba o tío». «Por que? Imos facer máis exercicio despois?», preguntei asustada. «Non, por hoxe é dabondo, mañá seguiremos con iso. Hoxe imos traballar o da confianza que che contei pola mañá», explicou. Acabouse.